Bueno, alguén me comenta en YouTube a conto desto que falei no vídeo anterior, non? Do de Gaza e o Trump e tal. E daquela, pois, dame un enlace para saber máis sobre xeopolítica e deixame un comentario bastante grande, non? Onde di que todo este tema de que se está facendo, non? Esas movilizacións nas que si participa, que son, pois, unha mostra de humanidade e todo isto. Eu non cuestiono que quen apoia isto o faga desde a humanidade. Senón, bueno, cuestiono se nos cuestionamos suficiente. E daquela eu lanzolle unha pregunta. Por que Gaza sí e o Congo non? O Congo leva tamén anos pedindo que se recoñeza que o que se está facendo ali é un xenocidio. Pero daquela, antes de decidirme a gravar isto, botei un ollo e resulta que neste ano parece ser que tamén ali se firmou un acordo de paz con Estados Unidos. E daquela mirei así a correr, cal era a situación do Congo, porque, non vos engaño, eu tampouco estou mirando todos os días que pasa no Congo. E aí ven un pouco a trampa da información, non? Ao final estamos mirando o que o algoritmo nos manda. Non vou dicir o que está na moda, pero en certo modo sí, non? Resulta que, bueno, pois eso, no Congo mirei cales zonas serían as do conflicto, non? A día de hoxe. E deime conta que as zonas do conflicto, por exemplo, non son... Que hai no Congo, primeiro? No Congo hai minerais. A riqueza é mineira. Donde hai diamantes, por exemplo, non son zonas que a día de hoxe se considere que están en conflicto. E diremos nós, pero se os diamantes son a rehostia, non? As zonas donde realmente hai conflicto a día de hoxe son as dos minerais que se utilizan na electrónica, como o coltant, o wolframio, o tantalio e ouro. E unha vez máis, resulta que acabo de velo, o acordo de paz xestiona o Estados Unidos, unha vez máis. E daquela, eu pregúntome, por que si que se visibiliza o de Gaza e non o do Congo? Non o sei. Sí que me pareceu curioso o tema da electrónica, non? Para que vexamos hasta que punto hoxe os nosos móviles, que non vou cuestionar eu, que aquí estou gravando con un, en cuestión de macroeconomía, fan máis conflicto, máis forza e máis, chámalle como queiras, ca os diamantes, É curioso. O que si sei é que no Congo a extracción de minerais é como moi rudimentaria, moi rudimentaria, e claro, fai falta escravizar a persoas, e aí pois entran todos os temas de etnias e demais cousas, como vimos xa no seu momento en Ruanda, país veciño do Congo. E a min xa me gustaría ser quen de entender máis, pero tamén deixo aí esa pregunta, non? Por que Gaza sí? Todo isto fala da nosa humanidade e o Congo non. Vamos, eu teño claro que é unha cuestión da información que nos chega. O que nunca teño claro é que carallo podemos facer. Eu creo, teño sempre a sensación de que non podemos facer nada, en realidade. Por iso teño tanto medo a que seguir as correntes, sexa estar un pouco no xogo do poder, de facernos mirar a onde a eles máis lles interesa, que, por exemplo, pois eso, que isto, non? Do Congo, que tamén
chegasen a ese acordo de paz e todo iso, pois por non nos chegase, non? Como unha boa nova, é que a maioría da xente, ao mellor, non saiban, non? Nin esa reivindicación que fai o pobo congoleño de que se recoñeza o xenocidio no seu territorio. Cousas que penso. As que non teño solución, nas que, por suposto, estou sempre... Michi! Estou sempre, desde logo, coa xente do chan e contra os conflictos armados, pero tamén había que pensar que as empresas armamentísticas tamén sacan grandes beneficios, non, do que pasa no Congo, porque tamén hai moitísimos minerais que son de utilidade para eles, e que a forma na que se trapichea con eses minerais xa é un mercado pouco transparente, non? Non sabemos realmente a riqueza que todas estas empresas sacan dai. Incluso hai, pois eso, sobornos para o transporte e cousas dese estilo, pero claro, quen transporta iso tamén paga de vez un soborno porque se beneficia de transportar un mineral, pois iso, que se extrae dunha forma pouco ética e usando persoas, usando unha man de obra escrava, porque tampouco está mecanizado, cousas así que tampouco sei. Sei pouco, pero supoño que tamén sei pouco porque é pouco o que se nos conta, non? Bueno, pois podemos reflexionar. Non sei, eu supoño que non imos arreglar a grande cousa, pero podemos reflexionar tamén sobre ese outro conflicto que non sei se iguala ou non iguala o de Gaza en números, pero non deixa de ser, bueno, vamos, que tamén queren que lle recoñezan que é un xenocidio e posiblemente o sexa.